Bueno, o experimento de hoxe vai ir de ovos. Entón, primeiro de todo, imos poñer aquí os cantos, vale, aquí teño un plato que provei, vale, con varios ovos, con este, por exemplo, con este, e metimos en auga, vale, para comprobar si realmente se afundían ou flotaban, vale, podense ver varios ovos, vale, aquí, vale. E se nos fixamos nos ovos, normalmente gardámolos, como un detalle curioso, sempre os gardamos así, vale, que a parte máis estreita cara arriba, non sei se se ve ben, vale, que a parte máis estreita cara arriba e a máis ancha na parte de abaixo, pero é a maneira incorrecta de gardalos. Vale, os ovos deberíanse gardar sempre que a parte máis estreita cara abaixo. Vale, xa se explicará o motivo por que máis adiante. Agora, imos aproveitar a encher con auga os dous recipientes. Vale, imos encher isto tamén. E vou botar un pouquinho de agua. Aí. E un pouquinho máis neste. Así, para que quede máis ou menos por igual. Vale, agora, se nos metemos un ovo, vale, en calquer recipiente, calquera deles, por exemplo este, vale, dame igual calquera que sea, o ovo, o que lle vai pasar vai ser que, vale, vais a fundir. Eu vou coller, por exemplo, este outro, vale, e meto neste recipiente e vexo que se vai a fundir. Vale, isto quere dicir que os ovos están en perfectas condicións. Vale, se o ovo quedara flotando en auga doce, en auga do grifo, quería dicir que está estropeado. E se quedaría pola mitad ou un poquinho cara arriba, sería que o ovo, pois bueno, que xa ten uns días. Entón, agora vemos que en auga doce, auga normal, auga da villa, pois os dous ovos afúndense, vale, estando en perfectas condicións. Se un ovo flotara, quere dicir que o ovo está estropeado, xa non teríamos, o ovo estaría estropeado, non teríamos que nin abrilo, poderíamos tirar con el. Pero agora imos facer un experimento que imos coller sal grosa, vale, sal mariña, e imos comprobar que a densidade da auga mariña é diferente da auga doce. E imos observar como pode variar, digamos, o estado do ovo nun lugar e noutro. Imos coller, pois, por exemplo, este bote de aquí. Dicirvos que a cantidade de sal que hai no mar é dun 10%. Bueno, no océano. Aínda que, por exemplo, o Mar Morto, que xa vos expliquei na clase, chamase Mar Morto porque é nun mar onde millor se flotaría. E a cantidade de sal da disolución é dun 30%. Entonces, digamos que se eu tivera aquí sal, teria que botarlle a terceira parte disto de sal, vale? Para equivaler a densidade que ten a auga do Mar Morto. Imos probar a botarlle auga, primeiro imos quitar o ovo e a botarlle sal. Despois imos remexer ben e imos ver o que pasa. A ver... Queda por aquí o ovo. Aí. E agora? Mexemos.
disolveu a... máis ou menos así xa estaría ben, non está disolta a sal toda, pero imos probar a ver que pasa agora co ovo. Se agora meto o ovo, fixámonos que o ovo queda flotando, por iso no Mar Morto se flota moitísimo millor, incluso se imos á playa na auga do mar se pode flotar moito millor que na auga doce. E aí pode observarse como o experimento se fixo realidade. Canta maior cantidade de sal teña a auga, mellor vamos flotar. E aí queda o experimento. Podemos ver que un dos ovos está fundido e outro deles está flotando. Agora imos probar con este, imos facer o cambio e imos metelo no outro lado. Aí, e imos probar con este, que vexades que pasa o mesmo. Agora metemos este e voilá, era a mesma auga, pero unha delas ten sal e outra delas non. E hasta aquí queda o experimento.